O Goberno municipal quere revalorizar esta zona da cidade. Para facelo por a marcha nos vindeiros días un plan de mellora paisaxística co objetivo de devolver a Alameda de Sesmero a imaxe nobre e maxestuosa do século XIX. Un proxecto bastante ambicioso, empezamos pois con humildade, non? Con as primeiras medidas. Se trata de recuperar un espacio que é emblemático para Pontevedra, un espacio de lecer creado xa no século XIX e que ten, pois, creo que unha importancia fundamental para Pontevedra. Trátase de melloralo, en principio mellorando a súa drenaxe, porque é un dos problemas que ten e que pois, perxudica a arboleda que hai, e logo tamén renovando algunhas especies que, sobre todo na zona norte, na zona da cabeceira que queda máis cerca da Praza de España, pois hai bastantes ocos, non? As primeiras actuacións do Goberno municipal centraránse na cabeceira norte. Aquí plantaránse carballos do país e tilos de folla pequena. Vanse repoñer árbores, vanse plantar tilos e carballos ali donde hai ocos de árboles que secaron, vaise mellorar a drenaxe un pouco na zona, porque é un dos grandes problemas que ten, a acumulación de agua afecta as raíces, crea dá opción a que nazcan fungos que prexudican as raíces, entón vais a tratar sobre todo na cabeceira norte de mellorar esa situación e logo máis adiante pois estudiaremos tratar outras zonas da Alameda. O obxectivo do goberno local é mellorar tamén os bancos e a iluminación de toda a Alameda. O proxecto porase en marcha nos vindeiros días e contará cun orzamento de case 18.000 euros.